A veciñanza da rúa Vázquez Leis de Vilaxoán comeza a ver a solución ao estado da obra de reforma da súa contorna. O Concello de Vilagarcía aprobou na Xunta Local finalizar o contrato con Nesia e adxudicar os traballos a outra empresa. Unha solución tomada para garantir a seguridade dos veciños. Ben, hoxe pola mañán acabamos de aprobar en Xunta de Goberno Local, pois dada a excepcionalidade do caso, dado que é necesario adoptar medidas urgentes e rematar a rúa canto antes para garantizar a seguridade dos veciños e das veciñas da rúa Vázquez Leis, pois aprobou a rescisión dese contrato a Nexia e a adxudicación do remate das obras á empresa JM Iglesias. Garantir a seguridade dos veciños é o que permitiu ao goberno local poder pechar o contrato con Nesia e adxudicarllo a unha nova empresa. Ante o estado da rúa, que é perigoso, que hai zonas nas que non se pode garantir que a xente camiñe con seguridade, pois require unhas medidas excepcionais, eso cos informes do director de obra, cos informes dos servicios xurídicos, con unha proposta moi ben fundamentada, pois as leis de contratos temos que respetarlas, pero primeiro garantir, como decía, a seguridade dos veciños e veciñas de Vázquez Leis. A nova empresa xudicataria acometerá os traballos pendentes. O custo será de 48.000 euros e agárdase que estea rematada en menos de 2 meses. Ben, o que queda agora é rematar ese asfaltado da rúa, rematar beiras rúas, zonas de xardín, despois, cando se poida, se colocará o mobiliario urbano. O principal agora de todas as obras é garantir esa seguridade, ademais, que o paso por arriba da rúa, que non sexa necesario que os peóns teñan que invadir a calzada. O alcalde desexa que a obra poida ser rematada o antes posible e cumprir coa promesa feita á veciñanza. Tamén quixo agradecer a comprensión e paciencia mostrada polos residentes da rúa Vázquez Leis.